Continúan na Pobra do Coramiñal os actos da 20ª edición das xornadas de homenaxe a Valle Inclán, que promove o Museo Valle Inclán. Nesta liña, mañá 24 de outubro, a partir das 5:30, realizarase un itinerario guiado. Un itinerario guiado polo director do Museo Valle Inclán, Antonio González, axudará a coñecer mellor a Ramón María del Valle Inclán. O encontro realizarase na Torre de Bermúdez, na Pobra do Caramiñal, baixo o título A Pobra do Caramiñal, ruta biográfica e literaria de Valle Inclán. Consiste nunha visita pública que será monitorizada e explicada por Antonio González e que se complementa co roteiro celebrado semanas atrás na cidade de Santiago. Ramón del Valle Inclán, senio e figura das letras hispánicas, é todo un referente para a literatura mundial, en especial como artista que cultivou con mestría as galanterías do modernismo e que definiu o esperpento como xénero ácido, grotesco e crítico. Precisamente foi durante as súas estadías arousáns cando Valle Inclán vivía experiencias familiares únicas, protagonizaba anécdotas, parladoiros e iniciativas de interese público. Tras décadas de documentación e localización de citas literarias e declaracións xornalísticas arredor da súa presenza na Pobra e comarca do Barbanza, convócase agora esta actividade. Os asistentes serán agasallados coa nova edición do libro guía dedicado ás casas museo e ás rutas de Valle Inclán, de Vilanova de Arousa e a Pobra, con textos editados en galego, castelán e inglés pola Xunta de Galicia. A actividade de balde ata completar o grupo. Para participar hai que inscribirse na lista de asistentes, que está a disposición dos usuarios na propia Torre de Bermúdez ou a través do teléfono 981 83 1662 ou no enderezo electrónico museo.valleinclán@hotmail.com.